Novos desafíos na preferente, o Puebla quere volver a gañar ante o Sigüeiro, mesmo obxectivo que persegue o Cidade de Ribeira no seu duelo co Cultural Maniños. O Dumbría, pola súa banda, recibe o Santirso. A preferente regresa unha fin de semana máis, se o tempo o permite. Nesta ocasión é a quenda da 19ª xornada e os conxuntos do Barbanza teñen unha meta clara, regresar ao camiño da vitoria, algo que precisan para dar un paso máis cara ao seu principal obxectivo, a permanencia. O Puebla arranca a xornada no 7º lugar da táboa ao ter 24 puntos e quere seguir ampliando o seu colchón co descenso, que é de 7 puntos. A pasada fin de semana, o equipo adestrado por Chofri non pasou do empate no derbi comarcal co Cidade de Ribeira. En esta ocasión saltará ao campo para loitar tamén polo triunfo. Contará coa roupa da súa afección, xa que regresan á alta, pero en fronte estará o Sigüeiro, rival necesitado de puntos para abandonar a zona perigosa ao ser o antepenúltimo clasificado. Ademais, chegan en liña ascendente, xa que encadean 2 triunfos seguidos, o último ante o Burela. O Puebla e o Sigüeiro veránse as caras o domingo ás 4:30 da tarde sobre o Verde da Alta. O Cidade de Ribeira tampouco terá doado, xa que visita o campo do pechacancelas do Grupo 1, o Cultural Maniños. Os ribeirenses precisan puntuar ante un rival que, se non suma, descólgase da pelexa pola permanencia e conta ademais coa vantaxe de xogar no seu campo e ante os seus afeccionados. Os branquiazuis chegan a esta xornada undécimos con só 4 puntos de colchón co descenso, logo de empatar no derradeiro encontro ante o Puebla, polo que gañar é obrigado para ascender na táboa. Nesta ocasión terán en fronte o Maniños, que ten só 9 puntos e a permanencia teñena a 9. Levan 5 derrotas seguidas, a última ante Órdenes, e queren cortar esta xeira negativa ante o Ribeira, equipo que amosou unha boa versión na anterior xornada, pero a falta de puntería impediulles vencer. Este domingo ás 4:30 da tarde, Cultural Maniños e Cidade de Ribeira enfrontaránse no pote por facerse con 3 importantes puntos. E o Dumbría está ao fío do descenso, xa que ten só 2 puntos de marxe con el. Os da Costa da Morte afrontan un duro partido ao recibir a visita do Santirso, o cuarto mellor equipo do grupo, e o farán nun momento complicado logo de perder os seus últimos partidos, o derradeiro ante o Dubra, rival directo pola permanencia. O Dumbría precisa mostrar a súa mellor versión para volver a gañar e para iso contará co apoio dos seus seguidores. O Santirso chega esta xornada despois de empatar a uns co Valdenarón, penúltimo clasificado, polo que os da Costa da Morte poden facerlle dano se xogan ben as súas cartas. Ás 4:30 da tarde deste domingo, o esférico comezará a rodar no Conco, neste encontro no que se miden Dumbría e Santirso. Onte disputouse un partido adiado da segunda Futgal, o correspondente á 13ª xornada para Atlético Leiros e Victoria. Os de Ribeira impuxéronse por 1-3 nun encontro con remontada incluída para recuperar o liderado do grupo en Santiago. O Victoria adelantouse no minuto 24, pero o Oleiros reaccionou co empate no 29 despois do gol de Juan Noya. En a segunda parte inclinaron o encontro cara ao seu favor, primeiro co gol no 53 de Aaron Martínez e logo no 89 co tanto de Juan Rodríguez. Segundo triunfo seguido fora da casa que encadea o Atlético Leiros, que avantaxa en 3 puntos ao Luaña segundo e o Esclavitud terceiro.